Cando xurde é porque consideramos que había que facer outro tipo de eventos onde se creara a autoestima de ser da aldea. Un roteiro é unha camiñada, neste caso de 3 kilómetros, onde te vas detendo en determinados escenarios e vas encontrando breves escenas de teatro, lugares que te elevan e que te elevan o máis tenro da tua infancia, cando escoitabas as historias de teus pais. Sempre recreamos. Son da aldea nos anos 40 e 50 para partir dunha época onde a xente non tiña problemas de estima. E ti crías nas buxas? Sí. Pero non hai Co rosario na mão a crer nas meigas. É que era un xeito de vivir pois moi satisfactorio para as xentes, que non lo despreciaron tanto que nos hoxe, pois, nos ou moita xente hoxe, pois todavía sigue con complexo de ser da aldea. Hai moitas anécdotas que as recollo da xente maior que eu vou escoitando, sin que elas se den conta e sin preguntar. Quedan na miña memoria, na miña cabeza. Teño unha gana dalle, unhas mareadas. A miña sogra tamén che lle gustou o viño, Puta, sácate daí, Ese é o noso reto, como crear a partir da esencia da persoa intentando potenciar todas aquelas virtudes que esa persoa ten. Viña o veterinario da parte de quen lle dixo que estuvo por aquí e dixo, por dillo que dou o manual da salada de Santos. En Son da Aldea pode participar toda a persoa que queira. Quitoulle unha ovella ao lobo da boca e quitoulle cos dentes. Ai, en canto non traes outro xamón non se corta máis nada. Cando ti fas algo do pasado, ten que ter proxección para o futuro e para o presente, porque senón, para min está con unha falta de contido importante. Pero cando che deixa reflexión para que ti digas que estou facendo aquí e por que estou, isto é o que acontece en Son da Aldea. Só comprendendo o pasado podemos construir o futuro. Queremos dar calidade, entón a veces a xestión nos permite variar tanto o menú, pero na medida do posible podemos ver que cada ano metemos novos produtos. Queremos que haxa unha mensaxe. Esa mensaxe vai a través dos produtos de produtores que están na aldea recuperando tradicións e é o seu medio de vida. Arrepentíos y confesaros. Las mujeres, veo muchas en esta campa que parecen energúmenas. Arrepentíos, pecadores. Llorad, llorad. Sinto un amor profundo pola terra, pola xente desta terra e porque eu proveño de aquí. E máis, cando morra gustaríame morrer aquí. Bueno, e hasta o ano que ven neste Son da Aldea. Fortísimo aplauso para estes dous homes, por favor.